e posteriormente da Xoven Orquestra da Sinfónica de Galicia, así como de diversos grupos de cámara galegos. Cun grupo de amigos fundou o grupo musical Escanión. Os ensaios tiñan lugar na cociña da propia Luisa. Convocan sonoridades da música galega e da celta. Tamén algo de jazz. No repertorio temes instrumentais e algunha peza vocal da música da voz de Luisa Villalba. Agora é a quenda das nenas e nenos de quinto de primaria. Que o que iban a facer? Van interpretar unha obra de teatro chamada As aventuras de Neco, da madriña deste ano, Eva Mejuto. Ah, é verdade, non me lembraba, e tamén bailan. Pois veña, que comeza a función. Un forte aplauso para o alumnado de quinto. Bos días, eu chamome Neco. Bos días, eu chamome Neco. Bos días, eu chamome Neco. Neco? Neco son eu. Perdoa, que único Neco este can precioso, que son eu. Home, quereres comparar na túa pelase con esta suave, brillante melena de can fermoso? Pero que está pasando aquí? Neco son eu, e que a ninguén se lle ocurra dicir outra cousa. Un can agarimoso, listo e obediente. Obediente? E logo non te lembras cando lle mechaches a aquel policía? Mira que iso é o primeiriño que nos ensinan nas casas a non facer. Xa sabemos que aquilo foi un accidente. Era unha situación complicada e os nervios xogaron unha mala pasada. Ou eso creo. A ver, aquí está pasando algo raro. Raro? Raro non, rarísimo, nunca outra se vira. Parece que somos todos Neco, temos aspecto de Neco, pero... Pero quen é auténtico? Haberá que investigar isto, porque non podemos ser todos Neco. Teño unha idea. Unha idea? A ver, conta. Podemos preguntarnos uns aos outros cousas importantes da vida de Neco. Así saberemos quen é auténtico. Ah, pode resultar que responda correctamente será o auténtico Neco. Veña, pregunta. Quen é a dona de Neco? Xoana. Outra máis difícil, atención, con quen vive Xoana? Coa súa nai. Chupado. Está seguro que non a saberedes. Isto é ridículo. Aquí todos somos verdadeiros, miradevos. Que fermoso! Foi o día no que Xoana nos atopou abandonados na rúa. Que hermoso. Sempre me gustou o ben que nos cuidou. Tivo que agocharnos para que a súa nai non se enterara. Sabemos que Xoana non está a pasar ben. Pero nós axudábamos con nosos agarimos. Xoana está leda, Xoana está triste. Axudemos a Xoana a cantar neste intre. Tenemos que agardar a que Xoana se anime e cando baile e cante contaremos un chiste. En Vico se agarimos os cans somos un lince, pero de Xoana cuidaremos as que alumnos desanimen. Como te queremos, Xoana, tan boiña como ti es, xogaremos e faremos de cóxegas nos pés. Tranquila, Xoaniña, que Neco está aquí. Co seu ladrar reguleiro faremos che rir. Cando che entra a tristura, acórdate de min, que este can tan pequeno faráte feliz.